O Concello de Ribeira segue a traballar na busca dos mellores terreos para albergar o futuro centro de saúde. A inclusión dunha unidade de saúde mental e do servizo de condutas aditivas presenta unha maior necesidade de superficie, asunto abordado polo Conselleiro de Sanidade e a alcaldesa nunha recente reunión. Estamos a falar da falta de un solar que se fai necesario para albergar ese novo centro de saúde, un centro de saúde que nestos momentos, ademais de contar con todo o que se trasladaría desde a actual, contaría tamén cunha unidade de saúde mental, é unha unidade que xa está proxectada para estar incluída nese futuro proxecto, e ademais, a día de hoxe, e tendo en conta que onte aprobamos o traspaso do que foi a UCA para o Sergas, tamén albergará ese futuro centro de saúde o que é a sede da UCA. Ese personal, falamos a medio prazo, trasladarase o que vai a ser esa nova infraestrutura e, polo tanto, o Sergas debe recalcular o espacio necesario para o novo inmoble. A espera de que este proxecto, que duplicará a capacidade do actual servizo, se materialice, a intención da Xunta é ampliar os espazos do centro de saúde actual, con varias dependencias baleiras no inmoble anexo. Como solución provisional a este problema, de momento o que temos chegado a unha entente coa Consellería é a posibilidade de ampliar en dúas fases o centro de saúde actual, cara ao que é a Casa do Mar, e, polo tanto, vaise a traballar nese camiño. Durante o encontro, María San Pedro trasladou tamén ao responsable autonómico a falla de persoal médico en determinadas áreas, que está a provocar demoras nas listas de primaria. Agardamos que se poñan todos os medios a disposición do que é a Administración Autonómica para que Ribeira canto antes conte con todos os facultativos. Sabemos que houbo un aumento no que foi o Centro de Saúde de Ribeira, que as plazas de tarde están completas na súa totalidade, que as plazas de mañán, desas 14 que existen, hai unha vacante, según os últimos datos que tiñamos a semana pasada, había dúas plazas que se atopaban os titulares de baixa, e, polo tanto, o que queremos é seguir intentando ter o catálogo completo e, polo tanto, todas esas plazas completas para que os veciños teñan o mellor dos servicios.